Fuxide, correde, bulide, xa que todo aquilo que coñecíades desaparece. Un mal nunca antes visto asola Galicia, devastando cada recuncho, cada regato, cada senda. Oh, non. De nada vale rezar. De nada valen as ofrendas nin os vos actos. O día do xuizo final xa está aquí. A destrucción é inevitable. Fuxide, correde, bulide. Nenos, mozos e vellos. Vacas, peixes, froitos e plantas. Ninguén está exento deste sufrimento. Só hai un peche posible para esta historia. A nada. Pois non. Isto non é o comezo dunha película de terror. Isto é a realidade. Ou pode chegar a selo. A monstruosa dimensión da mina vai devastar gran parte da nosa natureza e, ademais, vai escarallar o camiño de Santiago. Así que isto hai que paralo. Explosións diarias e balsas de lodos ao lado das nosas casas. Isto vai ser un inferno. O filtrado contaminará o todo, envenenando aquelo todo por donde pasa. Os campos, os ríos... É para chegar finalmente ao mar. Isto afecta a todos os sectores. Van a acabar con todo. A reapertura da mina de Touro o Pino significaría unha catástrofe medioambiental devastadora para Galicia e a súa poboación. Todo se verá afectado a curto prazo, mais será co tempo cando realmente vexamos as consecuencias. O 10 de xuño saímos á rúa para dicir non, porque non queremos que unha macroempresa estranxeira abuse da nosa natureza co fin de lucrarse, sen importar as consecuencias. Non toleraremos este saqueo a Galicia, nin poremos en risco as nosas vidas. Isto aféctanos a todos, porque non queremos unha herdanza envelenada. Non a mina de Touro o Pino.